Pad, que é a tablet que presentou onte LG, que conta coa última versión de Android, a que está optimizada para tablets, que é a 3.0 conectada. Ten unha memoria interna de 32 GB, pesa 630 gramos e ten unhas medidas de 243 por 149,4 por 12,8 milímetros. Na parte traseira podemos ver que traen dúas cámaras de 5 megapíxeles cada unha, que son as que dan a posibilidade de gravar en 3D. Tenemos una aplicación de YouTube mejorada. Tengo una salida para HDMI, porque podemos reproducir los vídeos na nosa televisión.